días que tuve que deixar de ler as redes sociales, porque si volvía a ler esas dúas palabras omnipresentes, empezan por Galicia, acaban por profunda, faime craco o cerebro, eh? Estou aburridiña de ver fotos con lemas: eu son da Galicia profunda, moi orgullosa da Galicia profunda, eu vivo na Galicia profunda, pero vamos a ver. Xentiña, vós sabedes o que é a Galicia profunda? Sabedes o que quere dicir esas palabras? Porque igual vos era ben averiguar primeiro o significado de ese concepto, porque é un concepto, eh? Non quere dicir que é unha zona de Galicia que está profunda. No! Podía ser, no? Podía ser diste cúntese un val, pois entón se eu vivo na Vila do Baño, estou profunda en comparación a Civil, que está lá arriba, pois estou profunda, pero resulta que o concepto Galicia profunda non quere dicir eso. Quere dicir, sin ir máis lonxe, pois que é unha zona moi rural, con persoas que non están afeitas á civilización, con personas ignorantes, que presumen además da súa ignorancia, con personas, bueno, con un nivel cultural máis ben escaso e inexistente. Personas que están encantadas de haber conocido al cacique que manda na súa zona, na súa región, no? Pois de eso vén, tamén se falaba da España profunda, no? Non solo da Galicia. E dirás ti, eso existe? Bueno, zonas rurales onde non chegou a civilización, non. Son zonas rurales e onde chega todas as cousas que fan falta, vale? Entón, de eso non creo que teñamos. Xente ignorante, encantada de ser ignorante, que presume da súa ignorancia. Haina! Haina! Claro que sí que hai. Xente encantada de conocer ao seu cacique lamberlle o cu, tamén hai, tamén hai. Estamos orgullosas diso? Eu non sei vós. Eu non. A min encántame a miña terra. Eu estou moi orgullosa da miña terra. Das miñas xentes de algunha. Non de todas, eh? Desas xentes que fan que cada vez teñamos menos servicios públicos non estou orgullosa. Desa xente que favorece que cada vez teñamos menos médicos, cerren oficinas de banco e cerren escolas sanitarias, pois eu non estou orgullosa. Non sei vós, estades orgullosos? Imos reflexionar, que vaia ben. Que boa falta fai.